No espazo permacultural Lugar de Reque, a carón do río Rato, a vicepresidencia da Deputación está a desenvolver unha nova iniciativa, a plantación dun bosque comestible. Basicamente consiste en ter moita máis diversidade de árbores e arbustos, tanto cultivados como silvestres. Buscamos que haxa floracións e frutos ao largo de todo o ano, repartido en todos os meses, e apoiándonos sobre todo nos árboles que xa salen de maneira natural. Pois aquí no entorno do río, pois amieiros, salgueiros, é o que máis domina, sabugueiros. Entonces vamos a provocar que a fertilidade sexa sobre o que xa nace no lugar. Plantas, arbustos e árbores froiteiras autóctonas ou foráneas, como uns paupaus das montañas rochosas dos Estados Unidos plantados a carón deste sabugueiro, forman este novo ecosistema deseñado para a produción de alimentos e doutras materias primas. Metemos a máxima diversidade e deixamos que haxa unha certa continuidade, e o traballo vai a ser manexar despois ese exceso de arbustos, de follas e de ramas, os cortamos e os incorporamos ao espacio cercano aos árboles que están crecendo. É o que queremos, que haxa máis humus, esa fertilidade autogestionada, sin necesidade de recurrir a botar produtos. O bosque comestible do Lugar de Reque segue os principios da permacultura. Coidar da terra o tempo que coidas das persoas para conseguir unha distribución xusta dos recursos. Nesta fase estamos implementando que a plantación dese bosque con ese nome tan bonito que é o bosque comestible, que, bueno, agora pois non é moi visible porque están recién plantados, pero vai ser unha das fases pois máis bonita e que máis presencia lle dé cando toda esta arboreda nazca e que ven pois a complementar este espazo. Aquí, ao longo destes últimos anos, se foron implementando diferentes iniciativas de base permacultural, como un estanque para a creación dun hábitat de auga e a reproducción de especies polinizadoras e creación de hábitat. Se fixeron outros sistemas, como un sistema de compostaxe para xestionar os residuos orgánicos e, bueno, vamos facendo pequenas cousiñas. Ahora mesmo estamos centrados especificamente no bosque comestible. Un espazo que albergará máis de 70 especies diferentes, incluídas herbáceas ou plantas aromáticas ás que se lle está a facer oco baixo a cobertura vexetal que mantén a humidade do solo.